O Concello do Carballiño vai adicar a vindeira festa do pulpo deste verán o persoal sanitario e de emerxencias que estivo en primeira liña de loita durante a pandemia do COVID-19. Ademais destes colectivos, o Concello quere recoñecer tamén o esforzo realizado por todo o persoal esencial. A edición número 58 da Festa do Pulpo, que será o vindeiro 9 de agosto, non terá o carácter de festa gastronómica multitudinaria de sempre, senón que por causa do coronavirus será unha festa moito máis reducida en a que se tomarán todas as medidas establecidas para evitar posibles contaxios. Estarán, aínda así, dende o Concello a expensas da evolución da pandemia durante os meses de xuño e xullo. Na medida do posible, intentarase manter na semana do 1 ao 9 de agosto un programa de actos de pequeno e mediano formato que terán lugar nas prazas do Carballiño respectando a normativa establecido para eventos culturais ao aire libre. Tentaremos levar a cabo a maneira, a modo de facer, tentaremos ubicar postos en cada sitio. Eu creo que pode ser unha ocasión importante para que os nosos pulpeiros durante toda a semana pois en pequenas plazas, en pequenos sitios, con pequena capacidade que non vamos a dar para máis, pois tentar de aproveitar todo eso, pequenas actuacións, darlle vida aos nosos artistas galegos, artistas locais, pequenas cousas. Non vamos a falar de traer a Panorama. Xunta de Galicia, curioso, acaba de anunciar que que se van a facer as verbenas. Bueno, pois imagínome que tamén terá a súa letra pequena, non? Donde, efectivamente, podránse facer verbenas de acordo á nova normativa. Eu non fixen aspaventos nin cousas. Temos que ser moi sensatos. Esta vila ten que ter vida, ten vida, vémolo día a día. Eu que si lle pido aos veciños e veciñas do Carballiño que respeten as normas ao 100%, entonces a todos nos irá en maravilla. O propio día da festa establecerase un sistema que permita poder celebrar a festa entre o Parque Municipal e os establecementos hostaleiros, evitando posibles aglomeracións e respectando sempre as normas de prevención de contaxios. Esta comunicación do Concello trouxo unha gran polémica entre algúns dos veciños a través das redes sociais que o manifestaron e tamén entre os partidos da oposición. Nós dicimos claramente que se fará de acordo ás normativas que marque o COVID. Vamos poñernos en riesgo a todos eses elementos, a todo un pobo, a toda unha xente, por o capricho de facer unha festa do pulpo. Non, a festa do pulpo farase, ou se fará virtualmente, ou se fará de acordo ao, como ben digo, a normativa que este presente, e o que non podemos é desilusionar a un pobo como o Carballiño, o comercio, a hostelería, a todo o que genera o entorno da festa do pulpo, de non facer nada. Algo se vai a facer e se vai a facer algo que nos permita a lei. Eso que lle quede claro a todo o mundo. E nada máis, non teño nada máis que decir, simplemente que é triste e vergonzoso que os políticos, unha vez máis, demostren a escasa talla política.